cada vez necesitamos máis auga. Nos últimos 50 anos multiplicouse por máis de 7 as necesidades e o consumo da auga. Antes, cando non había nin traídas de auga, a ducha era unha vez a semana. Agora son unha vez ao día ou máis. Antes, nas cidades non se regaban e limpiaban as rúas, agora fanse todos os días. Antes non era necesario, non había rego de xardíns, agora hai rego de xardíns. A principal discriminación entre o rural e a cidade é a auga. Mentres na cidade sale sola, no rural temos que ir buscar xerar as infraestructuras para que as nosas vivendas teñan auga. A Comunidade de Augas é unha entidade sin ánimo de lucro para atender as necesidades dos veciños e veciñas para abastecelos de auga. Para moitas familias, a auga de traída é indispensable, non poderían facer a vida normal por non ter outra posibilidade de conexión máis que a auga veciñal. A auga do concello non chegan ao rural. As comunidades de augas son fundamentales para ter suministro nas nosas vivendas rurales. Nesta comunidade temos 3 manantiais que é os que chegan a este nave onde se albergan os 51 depósitos para abastecer aos veciños. Nesta traída temos 2 catacións no Monte Faro de Budiño que converxen nun depósito e das o servicio ás familias a través de 8 km de tuberías. Esta é unha infraestructura que necesita mantemento e modernización continua. O cambio climático está afectando a cantidade de auga que producen os nosos manantiais. Por iso é moi importante o mantemento das infraestructuras da comunidade. O levar auga ás nosas vivendas no rural é moi costoso. Hai que facer captacións, facer depósitos, redes de distribución e, sobre todo, mantelos ano a ano, que levan moitos cartos. Hoxe en día a nosa traída dá servicio a máis de 140 familias. A 300 veciños do Axuntamento de Cerdedo Cotabal. A 51 familias dos lugares de Tibo, Barreiros e Castaños. Gracias aos plans da Diputación Provincial Mais Aqua 2024 e Nova Aqua 2025, permitíronos facer unhas melloras moi grandes na potabilización e na rede de distribución imprescindibles para o suministro nas nosas vivendas. Gracias á subvención da Diputación co programa Mais Aqua, podemos o ano pasado cambiar 100 metros de tubería e o resfaltado da zona afectada. Este ano, co plan Nova Aqua, faremos o mesmo traballo que cambiar outros 100 metros de tubería. E de agradecer que nesta nova etapa da Diputación as axudas vayan directamente ás asociacións e ás traídas de auga. A agua é vida, é o máis importante.